Desafiando o intenso frío e o parón navideño, dúcias de persoas volveron concentrarse este mediodía ás portas do Centro de Saúde da Pobra para demandar unha atención primaria de calidade. Exixen a recuperación da quenda de tarde do PAC, posto que na actualidade teñen que desplazarse a outros concellos como Ribeira no caso de precisar atención médica urxente nese horario. Ademais da precariedade na primaria, denuncian o incremento das listas de agarda para especialistas, no que se refire a segundas consultas. Sí que se necesita un servicio de PAC. Iso é unha das cousas máis importantes. Outra dos motivos polos que temos que loitar, e isto é moi importante, é polas segundas consultas. Porque, claro, dannos a primeira, e ese como só entra na estadística, a primeira non entra a segunda, eles quedan todos tranquilos, pero nós non. Porque unha persona entra en hematoloxía que teña unha primeira consulta e non teña a segunda hasta ano e medio ou hasta un ano despois, vamos, ese ano unha de dous, ou está de baixa, que tamén é unha pérdida, ou ben, non sei como pode estar. A ver, ten que estar a base de tranquilizantes e iso non é xusto. Dende a plataforma fan un chamamento á veciñanza para sumarse á concentración convocada en Santiago para o 16 de xaneiro. Haberá autobuses gratis dende todos os concellos do Barbanza.